Hai pouco máis de 15 días que traballadores do Consorcio de Servizos Sociais, entre os que se engloban os do centro de día, concentrábanse diante das dependencias deste servizo en Chantada para protestar polo anuncio da xerencia de traspasar este organismo á Axencia Galega de Servizos Sociais sen garantir os arredor de 1.500 postos de traballo que existen na actualidade. A CIGA convocou para hoxe un peche de 24 horas en diferentes centros dependentes do Consorcio. Na zona sur de Lugo estaba previsto que os traballadores se concentraran no centro de día de Monforte, onde se espera que a maior parte dos empregados acudan a partir das 8:30 da tarde á convocatoria, xa que é a partir desta hora cando a maioría rematan a súa xornada laboral. Recordar que na zona sur de Lugo son dependentes do Consorcio Galego de Servizos Sociais 5 escolas infantís, entre as que se atopan a de Chantada e Taboada, 4 centros de día, o de Chantada, Monforte, Pantón e Pobo de Brollón e a oficina I+B de Monforte.